Crespo pediulle que non se adiantasen os acontecementos e aclarou que haberá un inspector do Concello para vixiar o cumprimento do prego e evitar que se repita o acontecido con Sufi. Ademais, negou que fose feito a medida da empresa. Eu creo que hai que presupoñernos un mínimo de inteligencia como para pensar que o pliego que sacamos aquí é feito pola empresa. O pliego é feito polos nosos técnicos e moi mallado polos nosos técnicos, vendo a situación que temos e onde chegamos para intentar susanar as deficiencias que había no funcionamento. Non é por outra cousa. E a pregunta do Bénega sobre canto lle vai subir o lixo aos veciños, o rexedor foi claro. Nós, a cidadanía, non llevamos repercutir máis do que está establecido. É dicir, nós máis ou menos, cada X tempo que facemos é utilizar as taxas do IPC, pero non llevamos a repercutir. É dicir, a nosa basura é deficitaria, ou seguirá sendo deficitaria. Simplemente que agora será 50.000 euros máis deficitaria. Nun momento de crisis, creo que non é un momento para subir tasas. Habrá que deixar de facer algunhas outras cousas e pagar máis o déficit de basura. O prego permanecerá agora 13 días á exposición pública para que as empresas presenten a súa oferta. Logo deberase adxudicar de xeito definitivo polo Pleno. Crespo conta con non ir moito máis alá do 1 de xullo.